iniciamos a nosa sección de saúde tras esta revelación de Inma Morandeira. Bueno, para falar dun asunto que está agora como moi en boga nas redes sociais, pero que pode provocar un auténtico problema de autoestima, Héctor, sobre todo entre moitas rapazas novas. Que din, pero vamos a ver, que está pasando? Estou engordando moitísimo, sobre todo nas pernas, estou acadando uns volumes que non pode ser, cando tampouco estou comendo extraordinariamente mal, nin estou facendo nada raro. É algo que se chama lipedema, e que moita xente non ten diagnosticado, Héctor. E que é moito máis frecuente do que pensamos, non? O que decías, esa asimetría, de repente, ese volumen desproporcionado nas pernas, e que ti, por moito que fagas exercicio, por moito que coides o que comas, non baixa ese volumen e desespera moito. Hai esa parte psicolóxica, esa parte física tamén, porque tamén provoca dor e logo provoca pois, a incomodidade do día a día. Así que imos tratar de poñer un pouco de luz sobre este problema tan común. Pensa que afecta calcúlase a 1 de cada 10 galegas. E digo galegas porque, desgraciadamente, afecta moito máis as mulleres que os homes. Agora nos vas a explicar por qué. Cales son os síntomas do lipedema? Imos a familiarizarnos con este nome. Pois mira, o principal síntoma vai ser esa asimetría que vemos entre o resto do corpo e as pernas. Ou seja, non estamos falando de obesidade, porque cando falamos de obesidade, pois normalmente é todo o volumen corporal o que aumenta. Pero neste caso vemos que aumentan de xeito desproporcionado as pernas. E normalmente as dúas igual, non unha sola, senón que son as dúas pernas, hai esa simetría entre as dúas pernas. E logo vemos unha cousa moi característica para diferenciar tamén entre a obesidade, entre o sobrepeso, a obesidade e o lipedema, que sería o signo de copa. É algo que podemos observar, non hai ningunha proba especial, é algo que podemos observar na casa. É que xusto en canto vemos a simetría da perna, vémolo aí perfectamente na ilustración, e que en canto chega ao nocello, estreítase. E o propio pé e o propio nocello son delgados, é dicir, é como se houbera unha goma apretando aí no nocello que fai que ese nocello non aumente de volume. Aumentou toda a perna, pero chegar abaixo, de repente, estreítase e ten un volume normal. Cando é unha obesidade, o pé tamén aumenta de volume, o teu nocello tamén. Neste caso vemos que non, que aí non aumenta de volume. Logo tamén son frecuentes os hematomas, a dor. Pensa que cando falamos de obesidade, normalmente non hai esa dor. Pode haber esa pesadez, lóxicamente, dos membros que están aumentados de tamaño e pesan máis, pero neste caso si hai esa dor en canto nos apretan un pouquiño, en canto tocamos, apretamos un pouquiño esa zona, hai esa dor e logo, pois, lóxicamente, esa dor irregular. Vai pasando tamén por diferentes fases. Claro, cales son? Porque entendo que unha non se levanta pola mañá e de súpeto ten ese volumen nas pernas. Claro, non, isto vai aumentando, vai progresando, empeza nesa primeira fase 1, a fase 2, que realmente non é algo tan chamativo, non é algo que, como vemos realmente nesa fase 4, e vemos que realmente pois empeza a aumentar o volume por a altura das rodillas, a altura das cadeiras, dos glúteos. Non ten por que ser sempre na mesma zona, pero si vemos que vai engrosando todos os membros inferiores. Ás veces, nalgúns casos, pode pasar tamén nos brazos. É moito menos frecuente, pero máis habitual é nas pernas. Xa che digo, sobre todo, esa diferenza entre o resto do corpo e as pernas, que vemos esa diferencia que dis o típico de son moi delgadiña de arriba, pero mira de abaixo que non dou baixado este volume. Bueno, pois estamos normalmente, moi probablemente, falando do lipedema. É algo que non é tan doado de solución. É o que se estará preguntando pois toda a xente que nos está vendo, Héctor. Por que se produce isto? Por que comezan todas as fases? As causas non están de todo claras, que realmente si, polo que se sabe atado agora, neste caso no problema do lipedema, é normalmente un factor hormonal, é dicir, é algo que pode aparecer pois na pubertade, durante un embarazo, pode aparecer tamén na menopausa. Sempre que hai eses cambios hormonais ao largo da vida da muller, pode aparecer este problema. Logo tamén hai un factor importante moi hereditario. Vemos que isto que se tide, heredou o corpo da avoa, heredou o corpo da nai. Podía heredar un piso en Sanxenxo, pero heredou isto. Entón, vemos que, por desgraza, si hai ese factor xenético que é moi importante e que realmente afecta, como digo, na maior parte dos casos, as mulleres. Claro, é unha doenza, lipedema, que non debemos confundir con outra de nome moi parecido que é linfedema. Cal é a diferencia entre as dúas? Pois mira, a principal diferencia que imos ver de xeito visible é que realmente cando falamos de lipedema falamos das dúas pernas, de algo simétrico, e cando falamos de linfedema falamos de unha perna.
realmente vemos que hai esa diferencia de volume similar ao que veíamos nas imaxes, pero afecta a unha perna ou as dúas. Vemos esa simetría ou esa simetría. As causas, pois totalmente diferentes. No caso do lipedema, eso que vemos é tecido graxo, no caso do linfedema non é tecido graxo, é líquido. De feito, se por exemplo nos tumbamos e levantamos as pernas, o linfedema mellora, o lipedema non vai mellorar. Vai ser exactamente igual, porque o que estamos vendo son adipocitos, pero é un tipo de graxa que non é un tipo de graxa normal. Temos por aquí, por exemplo, estes dous cuencos un pouco para ilustrar esa diferencia entre un e outro. Vemos que no caso dos adipocitos normais, vemos que son pois máis como este, unha cousa máis blandiña, máis gelatinosa, o adipocito é máis blando. De feito, cando se vai, por exemplo, unha liposucción, extraese moito mellor, porque, pois eso, como estas boliñas, máis blandiñas, máis estas boliñas de xel. Que ocorre co lipedema? Que todo o contrario, o adipocito é como estas canicas. Son uns adipocitos duros, que realmente están fibrosados, que son moito máis duros ao tacto tamén. Entón, vamos a ver esa diferenza de textura de unha diferencia da outra. En a fase inicial que nos contabas antes, claro, como se diferencian? Pola dor ou por qué? É difícil na parte inicial, porque realmente vemos que hai moi pouca diferencia, hai un pouquiño de aumento de volume, que moitas veces pasa desapercibido, ou algo de, bueno, a persoa di, bueno, aumentou un pouquiño de volume, pero non lle dou importancia, incluso podo pensar que un pouquiño de sobrepeso, que non ten nada que ver co lipedema. Aí é difícil, ten que ser un especialista na consulta, na que facendo unha ecografía, facendo unha serie de probas, vexa realmente se é unha causa ou outra. Claro. Logo, ten esa parte psicolóxica moi importante que decías ti ao principio. É que esa preocúpame moito porque, claro, imagina, non? Unha muller que ve que está cadando eses volumes e que pode dicir, bueno, pois eu que sei, deixo de comer, cal é o tratamento, que se pode facer? Claro, é que vemos ademais que di, bueno, pois vou montar ao gimnasio, vou empezar a cuidar máis a alimentación, E a vou facer máis frustración o ver que exercicio, iso non mellora. pero é que iso non baixa, é que iso non vai baixar. Poden coexistir as dúas cousas, podemos ter algo de sobrepeso e lipedema ou ter só o lipedema. Claro, podemos baixar igual un pouquiño se había algo de sobrepeso, pero é que o volume das pernas non vai baixar por moito que corras, por moito exercicio que fagas e por moi ben que comas. Porque claro, a única solución definitiva sería a cirurxía. Esa sí que sería a solución definitiva. Hai solucións temporais, breves, como poden ser a presoterapia, que pode axudar a mobilizar un pouquiño esa graxa e a baixar algo de volumen, pero por desgraza a única solución definitiva sería a cirurxía. E a alimentación facer algún pequeno cambio ou non é eficaz neste caso? Sempre, evidentemente, dende logo, é moi bo comer saudable, e de feito sí que hai unha parte, porque hai certo componente inflamatorio nesas células de graxa que veíamos que eran máis duras, que eran máis fibrosas. Claro, se temos unha dieta antiinflamatoria, podemos mellorar un pouco. Non se vai solucionar de todo, porque, como digo, por desgraza, a única solución definitiva sería esa cirurxía, pero sí, se levamos unha dieta antiinflamatoria rica pois en verduras, en froitas, en alimentos, evitar os precociñados, ir a alimentos frescos, esa dieta antiinflamatoria vai nos axudar. Claro. E que consecuencias pode ter na saúde? Porque haberá quen diga, bueno, pois é algo só estético, pois eu que sei, pero que consecuencias pode ter? Pois mira, falamos de incomprensión, falamos de frustración, lóxicamente dese diagnóstico tardío, porque o primeiro que pensa moita xente, moitas mulleres, é, bueno, pois é que eu collín peso, non? Vou intentar baixalo, vou esforzarme, e detrás dese esforzo, ao ver que non hai resultados, chega esa frustración e chega tamén esa incomprensión. Logo tamén as miradas dos demais, non? Que sempre moita xente que sempre opina dos corpos dos demais, é algo que non sei por que temos esa costumbre e que temos que evitala. Non vamos falar do corpo dos demais, que ninguén nos preguntou se a persoa colleu peso ou ten o lipedema, xa o sabe que ten espellos na casa. Non fai falta que lle esteamos dicindo o problema que ten. E logo, sobre todo, esas limitacións físicas tamén e a dor que provoca moitas veces este lipedema. Bueno, pois creo que temos algunha preguntiña sobre este asunto, compartímolas contigo e con todos vos. A ver, a primeira, o lipedema é hereditario? Se a miña nai o ten, eu tamén podo desenvolvelo? Pois decíamos que sí, que por desgraza ten ese alto componente hereditario. Si é certo que non, en todos os casos, ten por que heredarse, pero sí hai unha parte hereditaria moi importante neste caso, e o gallá pouco a pouco vayamos coñecendo máis sobre este problema que é tan común, tan descoñecido, fagamos o diagnóstico correcto e sepamos un pouquiño máis de como tratar. Claro. Máis cuestións sobre este tema. A ver, a liposucción é unha solución definitiva e está indicada para todas as pacientes?
A liposucción que se fai non é exactamente igual que no caso de obesidade. É unha cousa parecida, pero non é exactamente igual. De feito, cada veces, cando se fai extracción de graxa, esos adipocitos son tan duros que incluso chegan a tupir o propio aparello extractor, non? E realmente, a solución definitiva, non no 100% dos casos, si é certo que vai non solucionar, non quere decir que non volva a aparecer co paso dos anos, é un problema hormonal. Podería volver a aparecer porque é un tema hereditario e hormonal, pero bueno, sí que polo menos vai por unha persoa con un estadio tan avanzado vai recuperar moita calidade de vida. Pois imos ca última cuestión sobre o lipedema, o que estamos aprendendo hoxe entre todos. O lipedema hereditario, vale, esta xa resolvemos, non sei se algunha máis, estáme dicindo que sí, que está entrando outro WhatsApp. Isto é o directo, señoras e señores, a ver, que nos preguntan? Non, volve o tema hereditario. A ver, esta tamén. Vale, pois dime que non entra outra pregunta de WhatsApp. Se ma podedes contar, compañeiros, vales? Se unha persoa practica crossfit e ten un estado leve de lipedema, se ten que deixar o crossfit. Xa saben vostedes esta disciplina que se poñe no gimnasio como se foren cadetes do exército, non? É unha disciplina que facer deporte está moi ben, pero quizás ás veces é un pouco agresiva, é un pouco extrema. Os exercicios de forza que non o contamos precisamente poden axudar tamén a mellorar o lipedema. É unha parte igual unida a esa alimentación antiinflamatoria, a esa presoterapia. Os exercicios de forza son positivos e poden axudar, así que, bueno, non ten por que deixar o crossfit, sempre que non sexa moi extremo e o tolere, dende logo, pero si é certo que os exercicios de forza nas pernas son moi positivos. Bueno, pois deixámola aquí, grazas como sempre, querido Héctor, canta aprendemos contigo.